Vilagarcía xa está preparada para a demolición do vello edificio de Comandancia da Mariña. Os traballos de derrube comezarán nos vindeiros días para que posteriormente na zona se construa o novo centro de saúde. A Xunta de Galicia xa presentou a súa primeira proposta de deseño da nova edificación, unha imaxe que convence ao goberno local. Punto de vista estético entenden que pode armonizar co contorno, é unha boa nova, se pode facer algo estéticamente bonito ou estéticamente menos agraciado, e a realidade que se está optando por un deseño que en principio, he visto nos papéis, nos agrada. Nas reunións mantidas entre ambas administracións e tras ver as primeiras propostas, o goberno local pide á Consellería que mellore a súa proposta de accesibilidade para o centro. E sí que se detectou o que decíamos, temos esas dúbidas do proxecto de accesibilidade do mesmo, si nos ceñimos a ter un ascensor e un montacargas, si falla un, vamos a sobrecargar. Entón, dado o esforzo económico que se vai a hacer, orzamentario, que vai a ser unha inversión que non vai a ser pequena, sería unha lástima que nos quedemos curtos en materia de accesibilidade. A pesar de que o deseño convence, dende Vilagarcía poñen tres exixencias para o proxecto. A primeira é que a Consellería sexa áxil na construción e a segunda que conte cos equipamentos necesarios. Pois, dende logo, que nos queda estar vixiantes e exixir que, dado o retraso que levamos en tempo, pois que sexan o máis áxiles posibles, que se cumpran eses prazos, que a construción do centro de saúde, sabendo que é importante, que é un edificio de 14 millóns, e que leva moita construción, que leva o seu tempo, pero que non pode haber demoras. En eso vamos a estar vixiantes. Segundo, que despois, unha vez que teña o recinto construído, que se dote do material técnico necesario para que sexa un dos centros de saúde punteiros de Galicia. A terceira petición, e a máis importante, é que o centro se dote co persoal necesario. Tamén é necesario que teñamos os profesionais axeitados para poder atender aos pacientes sin demoras, sin listas de espera, sin ter que esperar un mes porque te atenda o médico de cabecera, sin ter que saturar as urxencias porque a atención primaria está saturada, tendo os profesionais suficientes en saúde mental, en fisioterapia, en todo o que vai a ter as posibilidades que vai ter este centro de saúde, pero que teñan todos os profesionais sanitarios necesarios para poder atendelo en condicións. Por diante aínda quedan alrededor de 3 anos para que Vilagarcía poida gozar do novo centro de saúde. O derrube do edificio actual comezará nas vindeiras datas cun prazo de execución de 2 meses. A continuación, abrirase o período de revisión e licitación do proxecto, que serán uns 8 meses. E finalmente, a construción contará cun prazo de 20 meses.